Boas, hoxe estamos aquí a gravar unha videoreportaxe sobre ervas que curan e protexen, vale? Estamos aquí ca miña avoa, Esperanza Prol, que nos vai a contar un pouco sobre o tema o inicio sobre as tradicións da noite de San Xoán e logo sobre algunhas plantas curativas. Bueno, poderíanos contar vostede algo sobre a tradición da noite de San Xoán? Pois a noite do San Juan, o día antes do noite de San Juan, traíamos flores do monte, as flores de San Juan, e o sabugueiro, e clavábamoslo no burato da pechadura e das portas da calle. Incluso puñamos as flores do sabugueiro nunha palangana e a mañá lavábamos con eso, que olía moi ben o sabugueiro. E clavábamos as rosas de San Juan nos buratos da parede, da porta e da pechadura para que non entraran as meigas, nin as brujas. Lavábase a cara con esa auga? Con esa auga do sabugueiro. Pa oler ben. Pa cheirar ben. Eso. E en cuanto a plantas medicinais que ti coñezas ou que ti saibas algo, poderías nos contar? Pois mira, a malva ferviámola con auga, lavábamos as malvas ben lavadiñas e ferviámolas con auga. E se tiñas unha ferida nos pés ou nunha mão ou te cortabas, a malva é curativa. E había outra erva nos lameiros, que lle chaman a árnica, e botábamos a planta esa, a árnica, en alcohol, nunha botella ou nun frasco ben tapado, e metíamos as plantas, e despois con eso curábase a ferida, o corte dun dedo, dunha perna, o que fora, era moi bo, curativo. E tamén hai outra que lle chaman a verbena, que é unha planta moi bonita e bota unha flor violeta, pequeniña, que eu teño moitas, son das pitas, a verbena. E ainda é o día de hoxe que fago nun botiño con alcohol, e como tuve un problema nas pernas, e froto as pernas despois da ducha todas as mañás. Moi ben. E a ti quen che contou, quen che transmitiu eses coñecementos sobre plantas e sobre tradicións? Pois eso xa viña dos abuelos. De xeneración en xeneración? De generación a generación. Porque mira, antes non había tractores, non había maquinaria. E segabas o pan co jadaño e cortabas nun dedo, había que curarse. Claro. Como podíades, apañadesvos como podíades. Porque non había tantos cuartos para ir ao médico. Bueno, pois, moitas gracias, Esperanza. E aquí remata a nosa videoreportaxe de hoxe.